Imos coa información deportiva. Terceira derrota seguida do Berberecho de Noia. O líder do grupo, o USC Obradoiro, impuxos aos amarelos por 57-71, minguando novamente polas baixas. O baloncesto segue sen sorrirlle o Berberecho de Noia. Os amarelos tiveron a pasada fin de semana unha dura proba, xa que recibiron a visita do líder do grupo para pechar a permanencia na primeira división masculina, e o USC Obradoiro apenas deu marxe aos locais, que caeron por 14 puntos, xa que o marcador final reflectía o 57-71. O Berberecho chegaba a este encontro con numerosas baixas que ao final marcaron o partido. Os noieses recuperaron despois de 3 meses o escolta Tomás Álvarez, pero Ángel Castro non puido contar cos exteriores Sergio Furelos e Mario Rodríguez, nin cos interiores Alfonso Mayo e Anxo Vázquez. A pesar desta situación, os amarelos comezaron entoados o choque e colleron as primeiras vantaxes. Miguel Gil comandou o ataque local no primeiro período e Jorge Pérez fixo o propio no segundo acto. Cos primeiros 20 minutos do partido consumidos, o Noia contaba cunha renda de 3 puntos, co 39-36 no marcador. Sen embargo, na segunda metade xurdiu a figura do pivote senegalés Malang, que deixou a súa pegada nas dúas zonas e impulsou a USC Obradoiro. Ademais, a presión defensiva que realizaron a toda a cancha afectou a produción ofensiva dos noieses, que non puderon manter o ritmo dos composteláns, que se levaron o encontro por 57-71. Con esta derrota, a terceira consecutiva, o Berberecho ten un balance de 2 vitorias e 3 derrotas, situándose no penúltimo lugar do grupo pola permanencia. Esta fin de semana, os de Ángel Castro desplázanse ata Viveiro para medirse ao conxunto local, terceiro na clasificación. Será unha nova proba de lume para os amarelos, xa que estarán novamente afectados polas baixas e só haberá disponibles 5 xogadores do primeiro equipo. O encontro fronte ao Viveiro disputarase o sábado ás 6 da tarde en terras lucenses.